Mar e Cine volverán ir da man en Outes, que por terceiro ano consecutivo acollerá o Festival de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo. Nesta quinta edición, a terceira que se celebra no Concello outense, ampliarase o programa con 5 días de mostra. Queremos demostrar que un concello pequeno como Outes pode organizar tamén, pois en este caso, unha mostra, unha exhibición de cinema documental vinculado co mar, que dá conta, por tanto, tamén da nosa vinculación co mar. En este caso, ademais, este ano ampliamos o programa e ampliamos os días da mostra. 14 cintas preséntanse a concurso na sección oficial, das que sairán as dúas galardoadas, unha co premio especial do público e outra co do xurado. A sección de competición empeza a proxectarse o sábado pola tarde e remata o domingo pola tarde. A novedade deste ano é que se mantén o premio do público, que este que está aquí, pero este ano temos un novo premio que é o premio a mellor película da mostra que otorgará un xurado. En paralelo, desenvolveránse outras seccións con interesantes propostas, como a presentación dun documental sobre o Prestige cando se cumpren 20 anos da Marea Negra, ou a proxección de Nanuk el Esquimal no centenario da súa presentación. Nanuk el Esquimal, xa vos falamos da conmemoración dos 20 anos que co documental Nunca Máis Marea de Dignidade, e despois nos quedarían aí unha sección importante. Este ano tamén por primeira vez damos entrada de alguna maneira ao documental científico, que, bueno, é un campo que non o tiñamos moi tocado anteriormente, pero que este ano, precisamente, a Universidade de Vigo, en coproducción co Ministerio, sacaron adiante unha serie documental de 6 capítulos sobre o medio ambiente mariño, que entronca directamente co que nos exhibimos. En paralelo, desenvolveránse diversas actividades complementarias como unha exposición fotográfica sobre pesca artesanal da FAO, as saídas en embarcacións tradicionais como Joaquín Vieta, show cookings e outras moitas propostas en colaboración co tecido asociativo da comarca.